O Barbanza Golf proclamouse subcampeón de España de clubs. Os boirenses só foron superados polo Golf Aldea Maior logo de firmar un gran campeonato. O Golf segue a sumar éxitos dentro do territorio nacional. Esta fin de semana disputouse en Valencia o Campeonato de España de Clubs e o Barbanza Golf foi un dos conxuntos máis destacados, tanto que regresou da Masía das Estrelas como subcampeón nacional. O equipo con base en Moimenta estaba formado por Marcos Gómez, Antón Gómez, Fernando Agrelo e Simón Gómez, clasificados entre os 6 primeiros da orde do mérito absoluto do Barbanza Golf no 2024. Os 4 firmaron un campeonato sobresaínte, tanto no apartado por equipo como nas quendas individuais. Os barbanzán seguían de preto o líder o Club Golf Aldea Maior, que xa ganou as edicións do 2023 e do 2024, que se volveron a impoñer por só 10 puntos. O Barbanza Golf finalizou segundo, proclamándose subcampeón de España de clubs ao quedar por diante do Escorpión, grazas ao gran xogo dos integrantes do equipo boirense. Por outra banda, o Benxamín Leo Rei proclamouse o sábado subcampeón galego quedando só a 2 golpes do campeón.